clandestino, porque, claro, aquilo, xa chamei aos meus amigos todos, e ali empezou aquilo a funcionar e a generar dinero antes de abrir, pero moito antes de abrir. Se cadra, pois igual, 6 ou 7 meses. Mentre estaba acabando o de abaixo, eu tiña 3 billares arriba, e ás noites estábamos 40 ou 50 personas dándolle ali ao macaneo, entendes? Eu solo, sin empleado, sin nada. E despois, bueno, pois abrimos a cervecería, éxito total e absoluto, eso foi, rompeu moldes daquela. Abrimos o 8 de abril do 98, e ali estivemos a fuego, pois, hasta o 2004-2005. 2004-2005, que sucede? Pois tamén por errores propios, bueno, habría que ir moitas historias, a miña situación personal tamén, bueno, aquilo, pois, vese que vai disminuindo o tema, non? Disminui, pois, tamén por outra razón, porque daquela, cando empezan os créditos baratos, que nos dan a todo o mundo, entón, todos os meus clientes de chavales novos, todos compran coche novo. Entón, naquela calle, igual había 30 ou 40 de matrícula Lugo V ou W, coche novo todo. Que pasa? Se compras coche, non tes pasta para o gasto, xa hai que pagar 500 pavos cada mes, o seguro, tal, etc. Entón, aí empeza un pouco o declive na cervecería. Pero reinventaste. Pero reinvéntome. Entón, aquí acababa de inaugurarse o polígono, acababan de construílo. Entón, eu, pola miña experiencia da cerveza, había visto que en todos os polígonos montaban unha cafetería chula. Eu había montado a caña ali en Guitiriz, había montado outra ali en San Ciprián, incluso de Meira. Eu vía que por aí podían ir un pouco os tiros. E aparte deso, bueno, decido facer esta nave, porque San Miguel daquela necesitaba, nós xa éramos 4 traballando, xa nos fusionáramos con Mao, mellor dito, Mao comprar San Miguel, que non é igual. Entonces, víase que nós íbamos necesitar unha nave para o tema do servicio técnico. Entón, é cando fago esta nave, pero deixo este espacio para o negocio que eu, nuns anos, quería montar. Estaríamos falando neso do 2004-2005. Entón, coincido con un carpinteiro fallecido recentemente, que montaba montando no Pittsburgh, en Lugo. Xa había coincidido con el noutras obras. Entón, digo, a ver, teño ali un local en Moimenta para que me vayas preparar. Eu non teño tempo, e se cadra 2 anos mínimo. Bueno, cando che toque, vale. O local estaba vacío, claro. Dali a 2 anos e pico, cando xa se avecinaba un pouco a crisis, no 2007, estou abrindo en novembro de 2007, isto empezaríase a facer sobre agosto do 2007, máis ou menos, julio ou agosto do 2007. En 3 meses montou isto? Montou 4 meses, el solo, un crack, puto crack. Entonces, apareceme un día aí, ele era un tipo moi peculiar, apareceme sin avisarme, non tiña teléfono, non tiña nada, ele era autodidacta total. Entón, aparece, veña, vamos fazer, cago en Dios, tú non podes avisar algo que, joder, así de repente, vamos montar un restaurante. Pero tú non me habías dito, que sí, veña, pois va, ponte. Xa che digo, coa cervecería aberto, en declive, máis ou menos, o negocio do servicio técnico estaba en total expansión, porque acabábamos de coller de Mao, e montou, pois ponte aí a andar, e puxose el solo. 3 meses e pico tiña isto montado. Claro, porque o diseño fixo el todo. A ver, eu proporcionei a idea do que eu quería. Eu sabía como el traballaba, porque el había feito moitas, el era, non tiña decorador, nin tiña nada, el facía absolutamente todo. Entonces, bueno, o tipo cobraba naqueles momentos 1.200.000 ao mes. Cuidado, de sueldo, pero sigue sendo moi barato porque facía de todo. Vale. Uns 7.000 euros. Sí, máis ou menos. Entonces, empezou a facer. Claro, había que conocelo tamén, porque a primeira presencia, acórdome, na ali naquela esquina, o primeiro que fixo,
sentouse nun cubo de pintura e estuvo pensando 3 días. Claro, 3 días sin avanzar nada. Non, avanzar cero. Fumar e beber Coca-Cola. Entendes? E pensando, ele estaba na súa cabeza matinando como iba a facer. Plano cero. Ele tiña todo na cabeza. Entonces, claro, eu tiña un proxecto do ayuntamento, dun croquis, do arquitecto, do que tal, pero nin lle fixo nin puto caso, nin o mirou. Ele, á súa maneira, non? O primeiro que fixo foi afilar, que iso nunca lle vin fazer a naide, afilou 50 lápices, puxo as líneas así nun tableiro, e 50 metros. Foi o primeiro que eu lle vin facer. E ten a súa lógica. Para que vai estar buscando un metro? Ou vai estar buscando un lápiz? Non, tiña aí gustado, cando perdía un, xa aparecería, por conta tal. E empezou a dar zapatilla, e nunca vi unha persona, nin verei, traballar a ese nivel. Horario particular, empezaba ás 12 da mañá hasta as 5 da mañá, das 12 a 5. Comer Coca-Cola e galletas. Alimentación bárbara. Bueno, un tipo moi peculiar, non? Pero fixo isto.